Benvidos á Historia ten voz, onde viaxaremos no tempo para coñecer figuras fascinantes que cambiaron a historia. Hoxe, a nosa máquina do tempo está preparada para levarnos á corte castelá do século XVI. Imos coñecer a unha muller que reinaba, negociaba alianzas, planificaba batallas e, de paso, cambiaba o mapa do mundo. Isabel I de Castela, tamén coñecida como Isabel a Católica. Vale, axusto a máquina do tempo ao ano 1502. Procurarei configurar ben os parámetros, porque a última vez acabei nun torneo medieval e tiven que usar unha lanza e, spoiler, non sabía. Isabel a Católica naceu en 1451, nun lugar chamado Madrigal de las Altas Torres, na provincia de Ávila, España. Nunca pensou que chegaría a ser raíña. A pesar de todo, estudou moito, aprendeu latín, música e mesmo montar a cabalo. Fernando II e ela uniron os reinos de Aragón e Castela grazas ao seu matrimonio. E durante o seu reinado, Cristóbal Colón emprendeu a viaxe na que chegou a América. E ademais, rematou a reconquista coa toma de Granada. 3, 2, 1... ¡Despegamos! Xa estou na corte de Castela. Aí está a raíña, coa súa coroa e a súa capa, mirándome algo seria. Hola Isa, que tal, tía? Como usades chamarme dese xeito, forasteiro? Son Isabel, pola graza de Deus, raíña de Castela, de León, de Toledo, de Galicia, de Sevilla, de Córdoba, de Murcia, de Xaén, dos Algarves, de Alxeciras, de Xibraltar e señora de Molina. Perdón. Ante min, inclínase a corte enteira e vos tratádesme como se fósemos amigos de taberna. Gardas! Desculpe, maxestade. É que no meu tempo falamos un pouco máis soltos. Non quería faltarlle o respeto. De acordo. Procurade medir as vosas palabras. Agora, dicídeme, viaxeiro. Viñeste a negociar en nome do voso rei? A asinar un tratado? Ou sei que a importunarme coa vosa lixeireza? Un pouquiño de todo, maxestade. Veño dun reino moi avanzado, coa última tecnoloxía, onde impera a procura do coñecemento, e quería gozar da súa sabedoría. Comecemos con algo sinxelo, parécelle? Como foi a súa infancia? Xa era tan seria de nena? De nena non tanto. Aínda que sempre tiven claro o meu deber. Aprendín a ler, a escribir, a montar a cabalo e, por suposto, a rezar. Ah, tamén a negociar. Sí, mesmo neses tempos xa tiña talento para a diplomacia. E como pasou de ser unha infanta, é dicir, filla do rei non herdeira a, máxima dirixente de medio mundo? Eu era a terceira na liña de sucesión ao trono, xa que tiña dous irmáns homes. Enrique IV, que reinou durante uns anos, e Alfonso, pero ambos morreron. E nada, resulta que a verdadeira loita de sucesión foi coa miña sobriña Xoana, a filla de Enrique IV, a quen, evidentemente, eu nunca recoñecín como lexítima herdeira, xa que todos sabíamos que fora froito dunha infidelidade da súa nai, Xoana de Portugal. E que ocorreu despois? Ao final, grazas ao apoio da nobreza e a miña boda con Fernando de Aragón, en 1474 fun proclamada raíña e, aínda que a miña sobriña seguía dando problemas, xa que tamén foi proclamada raíña polos seus partidarios, as miñas tropas derrotaron as súas, e Fernando e eu puidemos traballar en equipo, sendo Xoana retirada a un convento en Portugal. Non parece boa idea poñerse na súa contra. Por certo, a súa maxestade, en 1492, terminou a reconquista coa toma de Granada. Como foi? Ai, a toma de Granada, aquel 2 de xaneiro de 1492.
Fernando e eu dedicamos 10 anos a esta etapa final da guerra. Foi moi duro. Boabdil, o rei de Granada, entregounos as chaves da cidade, marcando así o comezo da unificación de... O que hoxe coñecemos como España. Non interrompa. Uns anos despois, en recoñecemento á nosa defensa da fe, tanto pola vitoria en Granada como pola expansión do catolicismo ao Novo Mundo, o Papa Alexandre VI concedeunos a Fernando e a min o título de Reis Católicos. Interesante. E falando do Novo Mundo, ese mesmo ano, en 1492, patrocinou a viaxe de Cristóbal Colón cara a Asia. Como foi esa historia? Oh, Cristóbal Colón, que home tan insistente! Levaba anos ofrecéndose en éxito a diferentes reis de Europa a súa idea de navegar cara ao oeste para chegar a Asia. O problema é que os seus cálculos sobre o tamaño do mundo facían que Asia parecese estar ao virar a esquina. Cría que a Terra era moito máis pequena. Pensábamos que estaba tolo, pero a súa perseveranza era admirable. E que fixo vostede? Anos antes da toma de Granada rexeitámolo por primeira vez, pero despois démoslle unha oportunidade e asignamos as capitulacións de Santa Fe, que outorgaban a Colón títulos como almirante da mar Océana e unha boa porcentaxe do que atopase. Pensei, se sae mal, polo menos teremos unha historia curiosa para contar. Se sae ben, cambiaremos o mundo. Ademais, seremos riquísimos en especias. E no canto de especias... Mosquitos, calor e unhas illas preciosas que el creu que formaban parte de Asia. Pero, sen sabelo, chegar a América, un terreo descoñecido ata a época. O 12 de outubro de 1492 chegou a unha illa que os nativos chamaban Guanaani e que Colón bautizou como San Salvador. E aí empezou a conquista? Non exactamente. Primeiro fixéronse exploracións e contactos, pero, co tempo, chegaron máis expedicións para colonizar territorios e asentarse. Iso significaba fundar cidades, construir fortes, enviar gobernadores, misioneiros e barcos cheos de notarios para deixalo todo por escrito. Tamén organizamos o intercambio de produtos coa península. Levamos plantas, animais e ferramentas de Europa. E de alí trouxemos alimentos como o millo, a pataca, o cacao ou o tomate. Dicídeme que no voso tempo non vos esquecestes do chocolate. Habería que ser un tolo para esquecer o chocolate. Imagino que esta xestión sería complicadísima, verdade? Moi complicada. Producíronse conflitos e toda clase de abusos. Esforceime en establecer leis para protexer aos povos que vivían alí. Non sempre se cumpriron como eu quería, pero sentaron un precedente importante. É certo, nuns anos aprobaránse as leis de Burgos baseadas nos escritos que deixaches. Canto me alegro de saber que produciu efecto. Entón, baixo o seu reinado, América pasou de ser esas terras afastadas a formar parte dun imperio. Así é, pasamos de soñar con chegar a Asia por outra ruta para ter territorios noutro continente. Foi o comezo dun imperio tan grande que, xa sabedes, uns anos despois, case nunca se poñía o sol nel. Esa viaxe cambiou a historia do planeta. Exacto. Colón tardou máis dun mes en cruzar o océano. E agora queixámonos por facer ese traxecto en 8 horas de avión. Sabes? Estamos a mellorar constantemente as leis e, sobre todo, a educación. Queríamos que a xente puidese ler as normas e, xa postos, as receitas de cociña. Como ían saber como se facía o cordeiro asado senón? Era crucial. Podemos ir terminando. Algún consello que lles poidas dar aos nenos e as nenas do meu tempo? Traballade en equipo. Pensade ben antes de tomar decisións importantes. Aprendede cousas novas todos os días e, se creedes en algo, loitade por iso. Hoxe coñecemos a Isabel a Católica, unha raíña moi traballadora que rematou a Reconquista, axudou a descubrir América e cambiou o seu reino. E todo sen internet.
Grazas por acompañarnos nesta viaxe ao pasado. Non vos perdades o próximo episodio. Isto é A Historia ten voz. Ata pronto!